las mujeres nos ocupa y nos preocupa, nos asaúde. Y a política sanitaria debe de preocuparse a saúde das mujeres. Hay una asignatura pendiente y es cómo a enfermedades están ligadas ao sexo e ao xénero e, sin embargo, nunca tiveron unha prioridade ou, al menos, ocupar ao mesmo lugar que ocupa como se estudian as enfermedades dende o punto de vista masculino. Hai moitas enfermedades, por exemplo, as cardiovasculares, que se vai a falar aquí, que se analizan os síntomas dende o punto de vista de como o padecen os homes, con todas as implicacións que ten para nós, non? Ou moitas enfermedades que se derivan dos traballos que realizamos particularmente as mulleres conserveiras, redeiras, ou outros traballos que, sendo moi masculinizados, tamén hai mulleres, pero están fora das estadísticas e do tratamento particular que temos que ter as mulleres. Por lo tanto, eu creo que a Universidade de Vigo, unha vez máis, é unha referencia, vai un paso por diante das reclamacións da sociedade e da investigación. Partillamos unhas cuestións que son importantes para o desenvolvemento da sociedade que teñen que ver coa aposta pola igualdade, non? Así que eu sempre encantado de estar aquí e agradecerlle moito a Presidenta da Diputación todo o traballo que fai en prol da igualdade real, non? É moi importante que abramos este debate, que o fagamos público, notorio, para que todas e todos, non, te tomemos nota de que tamén aquí hai unha grande discriminación e que nos temos que estar na investigación biomédica, que temos que estar en todas as tomas de decisións, tanto científicas como tamén a hora de legislar, non? Para que as mulleres, pois, teñamos unha resposta caída, pois, a todo o que ten que ver coa nosa saúde.